A Concellería de Turismo da Pobra vén de editar unha nova edición do libro receitario da Praia ao Prato. A boa acollida da primeira edición fixo que o Concello decidira volver a reeditalo, poñendo en valor os produtos do mar que se cultivan na Ría de Arousa, principalmente nas praias do municipio, ao tempo que se potencia a gastronomía propia da zona. Esta iniciativa xurdiu para dar a coñecer os maravillosos produtos e de gran calidade culinaria que nos proporcionan as nosas lonxas, os nosos mares e as nosas praias. Con estes recetarios queremos poñer en valor os restaurantes do noso concello, porque todos e todas sabemos que a nosa terra e a nosa gastronomía é un gran recurso turístico e que todos os que veñen aquí a Galicia pois saben que van a comer ben. Este recetario é unha pequena mostra do que poderán degustar se se achegan ao noso municipio. En total son 15 receitas elaboradas por 11 establecementos de restauración da localidade. Son receitas con ingredientes de produtos do mar, como pode ser a ameixa, o berberecho, a navalla, o mexillón. É un recetario ameno que pode animar as máis xóvenes a cociñar e máis a turistas, pratos saudables, característicos da nosa zona, e tamén é unha maneira á vez de dar a coñecer a gastronomía que se pode degustar nos nosos restaurantes. Un dos locais participantes nesta experiencia é o restaurante Sanxo. A xerencia do local mostrouse moi ilusionada por ter participado nela, xa que contribúe a poñer en valor os produtos locais do mar. No seu caso, a receita escollida foron uns mexillóns en escabeche. Nos fixemos uns mexilóns en escabeche, que é unha receita moi típica daqui desta zona. De feito, son recetas que xa se utilizan nas conserveiras e todo eso, pero xa veñen moi anteriores a todo isto. É unha receita moi sinxela de facer. Fais unha especie de escabeche con aceite de oliva, un aceite de oliva bo, un bo vinagre, pimento, cebola e allo, e solamente cocendo un pouquiño os mexilóns para que non perdan o seu sabor, que é un sabor único. Temos un produto moi sinxelo, de moita calidad e moi sabroso. O receitario estará dispoñible na Oficina de Turismo e tamén en todos os establecementos colaboradores, así como tamén naqueles locais que os soliciten. Será distribuído tamén en feiras gastronómicas e nos obradoiros de marisqueo a pé destinados a escolares e turistas que se desenvolvan ao longo do ano.